O BNG levará unha proposta ao Pleno Provincial deste mes cunha nova Lei de Enerxía de Galicia. É preciso, polo tanto, impulsar unha nova etapa a través dunha planificación pública, ordenada, democrática, consensuada e xusta que faga que o papel produtor de Galiza favoreza a súa transformación económica no marco dun novo modelo enerxético galego. É coñecido de todos e todas que históricamente Galiza sufriu un impacto pola falta de soberanía política no ámbito enerxético. É preciso recordar que o deseño actual foi imposto cunha óptica centralista con decisións irreversibles tomadas mesmo durante a ditadura franquista ao respecto da implantación da gran hidráulica. De todas as modificacións propostas polo BNG ao Plan Estratéxico de Subvencións da Deputación, o grupo de goberno do PP admitiron 7 íntegramente, 2 parcialmente e desestimaron 15. Por onde foron as nosas modificacións, o que nos lle trasladamos fundamentalmente? Bueno, pois unha parte delas, que é a que non se consideran, cousa que nós consideramos un erro, fan referencia a cambiar os criterios da Deputación no reparto das axudas, que en lugar de ir a axudas nominativas fosen a través de concurrencia competitiva, especialmente en todo aquilo que afecta a actividades económicas a través do INORDE, boa parte delas, e sobre todo de actividades culturais e deportivas. Por outra parte, tamén presentaron varias emendas ao Regulamento Orgánico da Deputación co obxectivo de melloralo.